Diversos estudos afirman que ter un animal reforza a autoestima e o desenvolvemento persoal. Aínda así, os abandonos seguen sendo moi elevados. No Refuxio de Bando, en Santiago de Compostela, a maioría dos animais que chegan están en boas condicións, pero, por desgraza, seguen aparecendo casos moi graves. Eu era un gato que viña queimado, por exemplo, era un gatiño pequeno, que ao parecer alguén lle prendera lume. Son casos moi puntuais, afortunadamente. Animais que ao mellor foron atropelados ou levaron algún golpe e botaron tempo sin que non se podían mover e bueno, que viñan comidos polas larvas. A maior parte dos casos, cando veñen así, non se pode facer nada. Algún can que viña de estar en casa que fora retirado, viña nas condicións lamentables, comido polas moscas, desnutrido de todo, con problemas de pel que o colar marcado no pescozo, e logo, bueno, un montón de camadas de xente que tiran nos contenedores ou no monte, que hai veces que, bueno, grazas ás casas de acollida, van saindo adiante, pero moitos non, porque son animais moi delicados que a mellor foron retirados nada máis nacer e veñen de pasar frío na rúa e tal, entón moitos non saen adiante. Bueno, que a xente neso sí que está moi pouco concienciada, sobre todo en gatos. E xa non só é abandonar, porque é que alguén tire un ser vivo dentro dun contedor da basura pensando que va ou morre xa aí aplastado pola basura ou senón vai ser triturado polo camión cando sea recollido. Xente que obviamente lle dá exactamente igual, non ten como un ser vivo, ten como non sei, como mercancía. Sobre todo son gatos recén nacidos, pero tamén nos chegou fai tamén un par de meses unha cadeliña chihuahua que apareceu dentro dun contenedor do lixo, cunha ferida tremenda no pescozo. A xente dos cans está un pouco máis concienciada, e cada vez hai xente máis que adota, entón xa chegan esterilizados, ou, bueno, que van... A xente nese sentido sí que avanzou bastante. Cos gatos está costando moito. A pesar disto, é moita a xente que se pasa polo refuxio para darlle unha segunda oportunidade a estes animais que non tiveron moita sorte na súa vida. Unha adopción non é unha decisión fácil de tomar, pero no Refuxio de Bando sempre se preocupan para que o animal teña a mellor calidade de vida e as familias saian contentas. Normalmente, cando nos chama a xente que está interesada en adoptar un animal, primeiro mandamos que cubran un cuestionario preadopción, facemos unha serie de preguntas para saber onde e como iba a vivir o animal, e tamén para ver un pouco que animal sería o que mellor encaixaría nesa familia. Hai xente que o ten moi claro e outros deixanse un pouco orientar por nós. As preguntas, aparte de para nós ter información desta xente, tamén é un pouco para que eles pensen en todas esas cuestións que ao mellor non se lle pasaran pola cabeza, pois que farían en caso de que teñan que mudarse, en caso que haxa un novo membro da familia, que surda calquera problema de comportamento do animal, calquera problema que poda aparecer que igual nin siquiera pensaron niso. E todo o que require tamén ter un animal, que aparte de tempo, tamén é un gasto económico, e logo pensar ben no que lle podemos ofrecer ao animal. Entón, bueno, unha vez que pasan o cuestionario e tal, mandamos vir polo refuxio para coñecelos en persoa e tamén que coñezan os animais eles aquí, que ás veces teñen algo en mente e ao final, cando se ven aquí, coñecen o animal, cambia totalmente a perspectiva. Os animais sí que teñen un defecto. E sabedes cal é? A confianza cega e o amor eterno polos seres humanos. Porque os humanos non merecemos ese amigo incondicional.